son arquitecta pola ETSAC, é a miña formación, pero bueno, sempre me costa bastante explicar a que me dedico realmente. Porque é verdad que sempre me vou a sentir arquitecta, pero a realidade é que teño un traballo de 9 a 5 que ten que ver co deseño, pero non ten nada que ver ca arquitectura. E despois hai outra vertente de min que se dedica a compartir contido en redes. Eu fago ilustracións, agora escribo textos e tamén fago moitos vídeos que nacen dunha situación personal de buscar casa en idealista como todos e pensar aquí hai material para facer contido de crítica. Bueno, tendo en conta estas tres vertentes da miña persona, pois preparei unha presentación contrapoñendo un pouco, vale, así, contrapoñendo un pouco os arquitectos de xeracións anteriores á miña e a miña, que basicamente creo que se resume un pouco con esta frase, que parece que, debido a, non quero decir sobreproducción de arquitectos, porque penso que nunca hai demasiados arquitectos, pero sí que quizá non se corresponde ca demanda que hai de arquitectos, parece que estamos destinados a ser pobres, esa é a miña sensación. Sobre todo relacionándome con xente que se dedica á arquitectura ou á investigación, xente que está metida no mundo da construcción, non como a min, e penso que aínda que un pouco sádico, que aínda encima de ter como a sensibilidade e os coñecementos de como debe ser un espacio, non temos as posibilidades e os recursos para poder gozar deles, non? É como un pouco ser o dependiente de Chanel e non poder ter nada de Chanel. É un pouco snob, pero bueno, síntome un pouco así. Em, em, a relación desto, hai unha miniserie que se chama The Architect, está en Filming, que é unha utopía nun futuro próximo, que trata dunha arquitecta que máis ou menos ten a miña idade, eu son do ano 88, e que vive en Oslo, atópase con este problema. Ela ten un traballo como arquitecta, pero non ten acceso a unha vivienda digna e, bueno, acaba vivindo nun parking. Entonces, pensei, buah, estas cousas pansa tamén en Oslo. E agora vou ir comparando as cousas como se supón que teñen que ser e como son na realidade, non? Bueno, pois aquí temos esta frase dun libro que me gustou moito, que se chama Arquitectura da Felicidade, de Alain de Botton, non sei como se pronuncia, pero bueno, que fala un pouco de que para atoparnos a nós mesmos necesitamos un espacio que se corresponda, ¿no? Que podamos colonizar, que podamos bueno, ter a nosa imaxe e semexanza, non? E por eso puxen esta imaxen do Rascainfiernos de Fernando Higueras, porque me parece un espacio no que se divertiu moito, se atopou a sí mesmo. E en contraposición poño un piso en Madrid de 750 euros ao mes, que é unha boa parte dun soldo mínimo. Escoítase ben? Estou... Vale. Cos teitos, bueno, non sei se ve ben, pero a nosa realidade é esta. É moi difícil atoparte a ti mesmo nos espacios aos que temos acceso como a estes. Seguindo un pouco con isto, teño este fragmento de Casa da Vida, de Mario Praz, que nunha mudanza fai como un inventario de todos os seus mobles, de como estaban postos na súa anterior vivenda e como os vai a poñer na casa nova. E entonces pensei en como sería facer este exercicio para unha persona da miña xeración, que os obxetos de valor que temos son láminas de deseño, que son baratas, bolsas vacías e cestas de yute do Primark. Entonces atópome nunha situación na que máis custoso tirar as cousas e mercalas de novo que conservalas, cuidalas, que é o que se supón que temos que facer, que se debería facer, é o máis sosteñible. E seguindo un pouco con isto, de cuidar e cultivar o noso espacio, o home pasa e o moble permanece. Entonces poño aquí unha imaxen de Vitra, que é un pouco aspiracional, pero bueno, xa solo pensando na xeración dos meus pais, eles invertiron en amueblar un piso, cuns muebles que, inda que sexan do Mercamueble, pois son bastante caros, de materiales nobles, pero claro, esta é a porta do meu baño, que se desconcha pola fregona, o rodapiés, que se cae por o mismo, polo da fregona,
claro, quero decir que mm, é moi difícil vivir nestas condicións dignamente. Describir os mobles e trebellos dunha vivenda é como describir os rasgos dos seus propietarios, non? Aquí puxen unha imaxe da casa Straub que me gusta moito porque me parece bastante personal, a típica casa con toque mid-century, con moitos obxectos de viaxes, as plantas. E claro, atopámonos con que as vivendas da xente da miña xeración están colonizadas dos mismos obxectos, pero colocados de diferente maneira. Aquí están os bestsellers de IKEA e claro, pero é normal porque en que situación tú decides invertir nun espacio que non sabes durante canto tempo vai a ser a túa casa, cando dependes dun caseiro, eh, quero decir, non vas a invertir nun sitio que sabes que non vai a ser teu para sempre. Entonces isto xenera unha sensación de inestabilidade, de precariedade, quinta que non sexa tan precario, mentalmente sí que é difícil. Bueno, esta frase de Bruno Taut quixen ilustrala con este exemplo que se pon tanto durante a facultade, da casa Ames, que Valeira cambia moito, non ten nada que ver cando estaban o matrimonio dentro cos seus obxectos. Efectivamente, a arquitectura é importante cando está habitada pola xente que a usa, pero a realidade é esta. O tendal onde se pode, a cociña ao fondo, e si é a arquitectura que está vivida, vese a huella da xente que vive nela, pero non é como debería ser, non? E xa quitando todo isto do quizá máis superficial, que para min non o é, do moble, os obxectos, a calidade das cousas, penso que tamén nos está afectando a nivel de necesidades básicas como é a luz. Aquí puxen unha imaxen da Maison Luz Carré, de Alvaralto, cunha ventana maravillosa, vistas a un xardín, entra o sol, pero a realidade é que o que pode acceder a xente da miña idade son baixos con vistas bueno, non se ve moi ben, pero a unha parede de ladrillos. E cada vez se están dando máis cédulas de habitabilidade a baixos con teitos cada vez máis baixos, bueno, xa sabedes a situación. O home é un animal que guisa, de Montaigne, para ilustrar unha foto da casa Stal con esta cociña maravillosa e a realidade é, pois isto, 600 euros ao mes por 12 metros cuadrados con un hornillo eléctrico. E claro, isto me leva a pensar un pouco na externalización xa non da vida social que podamos facer na casa, sino das actividades básicas. E isto nos relega a ou comer fora ou pedir a domicilio, o que conleva gastar máis cartos e non dedicarnos ao autocuidado. E bueno, isto é unha pullita a Le Corbusier que sempre ben, que sempre se romantiza moito o cabañón, os espacios mínimos, pero claro, hai que recordar que Le Corbusier nunca viviu alí, solo pasou alí as súas vacacións, e bueno, que nunca viviu como un eremita. Bueno, supoño que coñecedes o conto este de Tolstoi que fala de cuánta tierra necesita un hombre e ao final acaba la avaricia rompe el saco e bueno, que é un pouco a situación actual de idealista. Este é un piso que está actualmente en alquiler, como vedes a nevera está ao lado da cama e bueno, como vos dixen comparto moito contido de vídeos en redes e recibo moitos comentarios e cando falo ou comparto algún destes pisos que atopo de menos de 15 metros cuadrados, de vez en cuando recibo feedback deste tipo. Que los pobres quieran tener sí o sí un iPhone y salir todos los findes. Una generación que no sabe gestionar su dinero es una generación fácilmente engañable e para muestra este piso. E claro, me fai pensar no confundida que está a xente cando estamos poñendo na mesma balanza un iPhone cunha necesidade básica, non? E bueno, tamén me fai pensar na situación cultural deste reportaxe que vin fai tempo, que se chama Happy Victims, que bueno, eso resume un pouco este shooting que ven a bueno, son personas que viven en Tokio nas súas casas reales, pero cas súas cousas fora dos armarios.
todo é roupa de lujo, de marcas, pero en cambio os espacios son os que son. Hai un cambio cultural, os pisos en Xapón teñen unha media de entre 20 e 40 metros cuadrados, pero a realidade é que en Galicia nunca foi así, non nos podemos acostumbrar a vivir así. Por outro lado, temos a vivenda e despois temos o barrio. Esta frase de Zaida Musi, na que fala de que a vivenda non é un lugar illado, senón que ten que estar relacionado cunha rede, un barrio, unha comunidade, que nos cuidemos entre nós, porque é verdad que, como vos decía antes, moitas veces recibo feedback deste tipo. ¿Por qué no simplemente vais a un pueblo perdido de Soria o de Castilla y León? Si vais, el pueblo crece. Si crece, atrae demanda, mejores servicios y más oportunidades. O que ven a decir este tipo é que todos queremos vivir no centro e que eso non pode ser. Pero eso non é así. Bueno, todos coñecemos o proceso da xentrificación e a desnaturalización que eso supón para moitas persoas. Terte que mudar forzosamente de barrio, deixando atrás as túas raíces, os teus veciños, etc. E bueno, para acabar esta parte da vivenda, que efectivamente que non hai dúbida de que a vivenda é unha necesidade fundamental e que non pode estar sometida ás leis do mercado. E bueno, agora vou vos a falar da miña outra parte do día. O meu día divídese, bueno, veredelo máis adiante, pero na miña casa e na oficina. Entonces, collín esta frase de El fin del trabajo, que fala de que a obsesión pola productividade levou as persoas a pasar máis tempo nas súas oficinas que nos seus fogares. Isto podémolo levar o día de hoxe, pero si cambiamos productividade por sobrevivir simplemente. A casa ten que ser o refuxo no que se poida encontrar unha relación directa con un mesmo e co tempo. É o escenario principal das nosas vidas. E claro, eu analizo a miña situación e a miña casa non é o escenario principal da miña vida. Cando me contrataron na empresa na que traballo, chegoume este email e, bueno, seguido de un montón de temas do contrato e tal, que me asustou un pouco. Entendo que a intención é boa, pero bueno. Entonces fixen un desglose das horas do meu día de luns a xoves, porque a verdade é que o venres teño as tardes libres, pero paso na oficina 9 horas, en casa paso 4 horas se non teño que ir ao súper ou o que sexa, máis as 8 horas de dormir, 2 horas de traxecto á oficina. Con isto, para min a miña casa é un sitio no que teño a miña roupa e as miñas cousas, o gato, e durmo alí, pero en realidade o resto do meu día o paso na oficina. E bueno, para que vexades un pouco todas as cousas que fago alá, porque máis ben a miña casa, bueno, collín este tema dos no lugares, de Marc Augé, que fala de que moitas oficinas poden exercer o papel de no lugar, pero para min, a miña casa, por desgracia, é máis un no lugar que a oficina. Celebramos cumpleanos, celebramos o Nadal, temos un árbol, levamos regalos, poñemos os pés na mesa, temos un parque para dar paseos ao aire libre. E, a ver, claro, con todo isto, estou agradecida de ter unha oficina así, pero gustaríame ter unha casa así. Podo facer fotos a Aesthetic para subir ao Instagram, traennos o comercio local alí sen ter que salir da oficina, vou ao ximnasio na oficina, fago algo tan personal como facerme selfies, que teño mellor luz que na casa. E nada, e quería acabar con esta frase de Jorge de Cascante, que é un escritor que me encanta, disfrutando al máximo de los 9 minutos que tengo cada día entre que termino de trabajar e me duermo. E xa está. Laura Pato, que é compañeira, arquitecta, formada na Escola da Coruña, deseñadora, traballa no ámbito do deseño e penso que moi coñecida como instagramer de éxito, donde comparte moitísimas reflexións, pero sobre todo tamén moitas reflexións sobre o espazo habitable, non? A vivenda e as súas circunstancias pegadas a unha realidade tronchante e doente ao mesmo tempo. Laura, lóxicamente, ten unha visión persoal
para nós moi interesante nesta sesión, que é unha visión como muller formada na arquitectura, ten unha perspectiva de xénero sobre isto tamén, e, dende logo, xeracional, da súa propia experiencia e das súas capacidades xurdiu todo este mundo del petit patito que todos disfrutamos.